O GDR do Salnés Ulla Umia puxo en marcha unha nova convocatoria de axudas a través do programa LEADER. Nesta ocasión destinaranse 460.000 euros para colaborar con proxectos que teñan como obxectivo o desenvolvemento económico no rural. Pois se va a subvencionar compras de equipamientos, puesta en marcha de nuevas empresas o ampliaciones. Van a ser ayudas para cualquier tipo de emprendimiento de la zona, para pequeñas empresas, para autónomos, para asociaciones e incluso ayudas para entidades locales. Os proxectos divídense en proxectos productivos e non productivos. Segundo a súa clasificación, recibirán unha maior porcentaxe de axuda. Los proyectos productivos pueden llegar a tener hasta un 50% de ayuda sobre la inversión que se realice y en los no productivos incluso un 90%. Entonces queremos animar a todas las personas que tengan su idea, que tengan su iniciativa, su propio proyecto, a que lo presenten y que lo presenten antes del 3 de junio. A información da convocatoria pode consultarse a través da páxina web www.gdrsalnesullaumia.com. A valoración dos proxectos farase por concorrencia competitiva. Y ahí están todas las bases publicadas, los baremos que están también publicados, porque sobre esos baremos se van a valorar los proyectos, van a tener una puntuación y en base a esa puntuación van a tener un porcentaje de ayuda. Destacar que son ayudas en concurrencia competitiva, entonces las mejores ideas, los mejores proyectos con más puntuación tendrán más posibilidad a ser subvencionados. Estas axudas son fundamentais para fomentar os proxectos nos concellos rurais. Es muy positiva, de hecho en la página web se pueden ver todos los ejemplos de proyectos que tenemos y el agradecimiento y el apoyo que nos dan ya solamente por la labor que tenemos de apoyar, de impulsar estas nuevas iniciativas. O prazo de inscripción remata o 3 de xuño, pero dende a organización lembran aos interesados a importancia de rexistrarse con antelación para garantir que os proxectos sexan presentados con toda a información necesaria.